A lectura continúa gañando terreo en España. Os datos publicados a comezo deste ano xa mostraban unha tendencia clara. Máis do 65% da poboación lê libros no seu tempo libre e esa paixón polos libros seguiu medrando ao longo dos meses. A lectura está de moda e non só entre os máis novos. En cidades e vilas cada vez é máis habitual ver xente cun libro nas mans ou cun lector digital. Por ende, os gustos sobre os xéneros de lectura son moi dispares, dende novelas románticas, thriller e misterio, ata os libros que tratan a historia. Pois novela romántica, de misterio. Historias así, policíacas, sobre a guerra civil e así, de historia, gustame máis deso. Libros de texto que enseñen, non libros de pachancada. Leo Santa María, que está moi ben, leo o que pasou, por exemplo, en Boiro, que sempre hai anécdotas e todo eso. A tendencia tradicional de ler os libros en formato físico e non a través de soportes digitais é algo que, a pesar do auxe das tecnoloxías, segue moi presente entre a veciñanza. En papel. En físico, sí, gustamos libros. Cando imos á praia, sempre leváramos un libriño para ler, dunha cousa ou da outra, e así, porque o cristal tonto non enseña nada. Os datos do Barómetro de Hábitos de Lectura e Compra de Libros difundidos a principios deste ano polo Ministerio de Cultura e Federación de Gremios Editores situaban a España nun máximo histórico. Máis do 65% da poboación lê por ocio e máis da metade faino cada semana. Todo indica que 2025 será outro ano de boas novas para os amantes de lectura.